A Xunta de Goberno da Deputación na súa sesión ordinaria semanal ven de movilizar un total de 466.200 euros. Case 300.000 euros son para apoiar a Concellos nas súas obras. Outro dos asuntos aprobados na Xunta de Goberno celebrada esta mañá foi a fixación de prezos públicos pola prestación do servizo Escolas de Verán de que xorde da necesidade de poñer a disposición das familias sobrensás un espazo como Pazo dos Deportes Paco Paz para contribuir á conciliación da vida laboral, familiar e persoal en períodos vacacionais. En vista das razóns sociais e de interese público, a Xunta de Goberno aproba a bonificación con carácter xeral dos prezos públicos pola prestación deste servizo nunha porcentaxe do 44,37%, quedando fixados en 30 euros por usuario e semana. Tamén foi aprobado o expediente para contratar por un importe máximo de 157.000 euros a prestación do servizo consistente na provisión da infraestructura tecnolóxica da iniciativa Hai un Ourense para ti, descúbreo. No marco do convenio subscrito pola Deputación Cuantidade Entidade Pública Empresarial Red.es para o desenvolvemento do Plan Nacional de Territorios Intelixentes da Xenda Digital para España.